tal? Saúdos dentro do pabillón da Sangriña. Estamos na guarda, comeza a temporada de balonmán femenino. A Liga Guerreras Iberdrola. Comeza tamén a temporada de balonmán na televisión de Galicia. Comeza xa a elite do balonmán estatal. Abre a temporada no balonmán femenino, o balonmán masculino. A Liga Sobal terá que agardar aínda un par de semanas. E hoxe temos a primeira cita da temporada. A estrea no seu pabillón esta temporada do Mecalia Atlético Guardés, equipo que a campaña pasada foi quinto clasificado, equipo que mantén o bloque de xogadoras da temporada pasada con 3 retoques. Mantense Ana Seabra como adestradora e o rival esta tarde será o Calzada Motiv Sison, un clásico xa da Liga que vive todo o contrario, moitísimos trocos esta temporada no equipo asturiano. Víctor García Pillón, moi boa tarde. Boas tardes. Tiñamos a ganas de balonmán, de que volvese o balonmán. Remataron as vacacións, rematou a pretemporada. Sí, ahora xa tiñamos un pouco de mono, a Copa Galicia, a Supercopa Galicia foi nos metendo un pouco en tempada e hoxe xa empeza o serio. Encantados de ter bo balonmán aquí en Galicia e, por suposto, na televisión galega. Pabillón da Sangriña na Guarda, un pabillón afeito a vivir competicións europeas. Non acontecerá esta temporada, será outro equipo galego, o Orbe Porriño, quen compita en Europa esta temporada. Aló polo mes de outubro debutará o Porriño de Isma Martínez contra o Brisen italiano. E hoxe temos a estrea dese equipo, Mecalia Atlético Guardés, un equipo pillo. O gran mérito manter o bloque de xogadoras da temporada pasada. Sí, eu penso que ese cambio de filosofía que adoptou o Guardés nesta tempada é bo para o club, para a estabilidade do equipo, mantendo un bloque de xogadoras importantes. Fóronse 3, chegaron 3, en fin, que sempre é moito máis doado para o adestrador facer as pretempadas cando se mantén o bloque duro do equipo sigue permanecendo no equipo. Vimos aí ese dorsal número 6, unha das novas, a paraguaya Mendoza. Outra das grandes novidades vai ser dorsal número 15, Elena Martínez, esta que aparece agora, unha das novas xoias do balonmán español. Da temporada pasada, das que marcharon do Guardés, marchou Almeida, Julia Nuez, Radovic, Surjan. Ninguna tiña un rol importante dentro do equipo. Sin embargo, esta temporada chegan xogadoras como Elena Martínez, como Mendoza, que van ter máis protagonismo. Sí, eu penso que máis ou menos o que fixeron foi un pouco troco de cromos, non? Elena Martínez entraría facendo o papel que desgraciadamente non poido facer Julia Nuez, e o resto pois cambio de postos, non? O certo que Elena Martínez na final da Supercopa Galicia fixo un bo partido e desde logo ilusionou porque é unha xogadora das que non tiña o Guardés, non? Que as súas xogadoras de primeira línea casi todas tiñan un perfil moi parecido. Esta é unha lanzadora, en fin, que pode ser unha xogadora importante. Bueno, despois Carmen Castro no extremo dereito tamén compartindo posto, e Yasmín Mendoza, pois unha paraguaya tamén nova, extremo que suple as baixas dos extremos do ano pasado. Miren aí a presentación das dúas árbitras. As dúas árbitras son Irene Santos e Kalina Andreva. Veamos tamén a presentación do equipo asturiano. Dicíamos un equipo asturiano completamente renovado con respecto á temporada pasada. Incógnita, porque moitas fichaxes, 9 fichaxes fixo este equipo. Sí, curiosamente parece a ONU, porque son xogadoras noruegas, brasileñas, portuguesas, cubanas, en fin, que traballo importante para Alfredo Rodríguez de axeitar todo este mare magnum de xogadoras, non? Penso que vai ser unha incógnita. Temos o antecedente do resultado na pretempada na que o Guardés gañou facilmente ali en Asturias, e penso que ahora mismo o Guardés é mellor equipo, está máis coaxado, con xente de máis importancia que as asturianas. Da convocatoria que vimos do Mecalia Guardés, prestenlle atención a 3 xogadoras. Dorsal número 6, a paraguaya Mendoza, unha das novidades este ano. Dorsal número 15, Elena Martínez, outra das novidades. E dorsal 18, Carme Castro, outra das novidades. Dúas baixas importantes que ten o Guardés, dúas xogadoras mancadas, María Sancha e Hautmann, tendo en conta que tanto Guardés como outro equipo galego, Porriño,
teñen plantéis de xogadoras moi curtos, ollo coas lesións esta temporada. Sí, sobre todo no caso de Porriño, non? Que vai xogar dúas competicións, non? Pero ten unha cousa a seu favor o Porriño, non? Que ten unha boa canteira con dous filiales, hai dos que se pode ir abastecendo para suplir, dar descanso ou minutos. Claro, se son lesións graves de xogadores importantes vai ser complicado. En este caso Guardés, María Sancha é unha xogadora importante, Hauman tamén é unha xogadora importante, ten 4 primeiras líneas solo habilitadas profesionais, e co cal vai ter que utilizar, como xa fixo durante toda a pretempada, se abra xogar 4-2 con dous pivotes, en fin, que como dis, calquer lesión de xogadoras importantes, penso que vai sufrir máis Guardés que Porriño, pero Porriño tamén hai que ter cuidado con iso. Veremos esta temporada a adestradora do Guardés, Ana Seabra, rota moito máis equipo do que rotaba a anterior adestradora, Cristina Cabeza. Repasando os datos da temporada pasada, son 7 xogadoras do Porriño, ou do Guardés, perdón, 7 xogadoras marcaron máis de 60 goles na temporada. Eso quere dicir que eran as que prácticamente acumulaban os 60 minutos de partido. Sí, eu penso, foi unha muestra Supercopa de Galicia da semana pasada que se abre dá moitísimas máis rotacións, lóxicamente ten que ter cabeza tamén, das cando as ten que dar, eso sempre vai ser bo para o equipo unha temporada tan longa, con tantos paróns, tantas inicios de tempada que a xente pois podese agotar, non? Esa que ven é Miriam Sempere, a porteira do Mecalia Guardés, mantén a súa portería con Estela Carrera, Miriam Sempere, o equipo galego, e viron tamén unha das grandes novidades do balonmán calzada Sison, Niurkis Mora, unha institución do balonmán cubano que chega á Liga Española e ficha polo equipo asturiano, unha internacional e capitá coa selección de Cuba. Abre este encontro, abre a temporada 24-25 na Sangriña, e Guardés quen saca dende o centro da pista, xa con Elena Martínez, unha das novidades, dorsal número 15, central Cecilia Cacheda, e como lateral zurda Iciar Martínez. Está Elena Martínez Iciar. Xoga Ceci Cacheda buscando a Cifuentes, primeiro gol do encontro, marca Cifuentes esta temporada. Imola Versa como pivote, liberada desa posición de extremo, porque fichou dúas extremos zurdas Guardés. Sí, non cabe duda, esta é unha acción de unha calidade, o pase foi bo, pero a recepción a unha man de Cifuentes e o lanzamento en unha situación de extrema dificultad, perfecto, non? A pivote que está, eu penso como a ti que vai explotar. A multiusos Cristina Cifuentes, que pode xogar absolutamente de todo. Balón de Miel se encara ao extremo, primeira parada do encontro, ainda que a árbitra sinala 7 metros. O lanzamento dende o extremo foi de Valdivia, unha das xogadoras con máis calidade do equipo asturiano, unha ex guerreira da selección española. 7 metros, lanzamento de Ana Carolina, primeiro gol do encontro. Primeiro gol do encontro do equipo asturiano, marca Ana Carolina, brasileira, internacional, unha das caras novas esta temporada do calzada Motiv Sison. Eu penso que a xogadora máis importante no xogo de ataque é a calzada. A Cacheda, está Cristina Cifuentes, Iciar, Elena Martínez. A Elena Martínez que a la zona central, no cruce con Iciar. Iciar Martínez, gran temporada, campaña pasada. Xoga Ceci Cacheda, hai golpe franco moi claro sobre Elena Martínez. Unha defensa 6-0 moi agresiva, moi profunda, con unha intensidade que lle está costando atacar o lanzamento e o gol de Elena Martínez, e o que se agarda desta xogadora, lanzamento exterior. Ese é o que ten que dar, que é o que lle faltaba quizáis ao Guardés. Claro exemplo do xogo desta unha planta importante, o brazo, e defensora aceptable, non? Xogadora completísima, é moi nova, marchen de mellor aínda é importante para ela. Pero o lanzamento que foi o traveseiro de Daniela Jerónimo, outra das caras novas do equipo asturiano esta temporada. Xoga Ceci Cacheda con Elena Martínez. Elena Martínez cara a zona central, vai Iciar. Iciar de novo con Elena Martínez. Defenden 6-0 equipo asturiano.
Cefi Cacheda, Iciar con Elena, lanzamento de Elena, a parada en portería primeira de Niurkis Mora, parada da cubana, contragolpe rápido, dobres que non sinalan as árbitras, lanzamento fora. Eu penso que esta vai ser a clave do éxito defensivo de Guardés, un bo balance defensivo, poucas perdas que non lle impidan correr a Motic. Gijón, porque é a súa arma fundamental, a número 10 a extremo. María González sube a bola con moitísima velocidade, incluso facendo contragol, por tanto unha opción táctica que ten que tapar ben Guardés. Son dous equipos os que lle gusta moito correr. Está Elena Mores a extremo, intentaba xogar con Mendoza, internacional paraguaya, compatriota de Pauli, balón de Cefi Cacheda y golpe franco. Estaba a combinar Cefi Cacheda con Elena Martínez. Estaba dentro, xa tiña opción de lanzamento. Esta Elena Martínez vai cara a zona central, ante ela Loidi. Xoga Elena, Iciar circulando, Guardés, balón cara ao extremo, lanzamento dende o extremo, balón a traveseiro. Tapou ben Niurkis Mora, oille o lanzamento de Elena Mores o traveseiro. Pero non xogou mal, está lle costando atacar esta defensa, pero non xogou mal, doulle continuidade e conseguiu unha situación aceptable de lanzamento para Elena Mores, ¿no? Pena que non ir a ver por a primeira liña do equipo asturiano nova esta temporada. Daniela Jerónimo e nos laterais Loidi, ex do Vera Vera, e a brasileira Ana Carolina. Este Loidi, xa sei moi importante do equipo asturiano Loidi, unha especialista defensiva, pero terá, unha vez que marchou de Vera Vera, moito protagonismo en ataque. Lanzamento, primeiro gol de Daniela Jerónimo, segundo do Balonmán Calzada. Ten que ter cuidado o segundo defensor da Guardia. Lanzamento ahora dende o extremo e a parada de Niurkis Mora, segunda. Ter en conta que o lateral dereito é diestro, cual o seu punto forte vai ser sempre hacia a zona exterior. Ocurriu no último ataque que acabou no gol de Daniela Jerónimo. Pequenas imprecisións. 5 minutos de encontro ata o momento. 2-2 do marcador, marca xogada Cefi Cacheda, a indiscutible líder deste equipo, segunda máxima goleadora a temporada pasada, superou os 100 goles. A gran goleadora do equipo, 114, foi a paraguaya Pauli Fernández. Cefi Cacheda marcou 106 en liga regular. Elena Martínez, Iciar, lanzamento arriba de Iciar. Era difícil aí nesa zona central, está forte nesa zona central o equipo asturiano. Corre María González. María González con Carolina Silva. Este Loidi, ex de Vera Vera, 3 temporadas en Vera Vera. Marchou de Vera Vera porque, como ela recoñeceu, necesitaba ter máis protagonismo. Sí, nunca vi que unha xogadora que ainda non chegou ao seu teito de xogo, necesita minutos e a veces equivocadamente pois os xogadores novos optan por fichajes en equipos onde non van ter minutos, co cal a súa proxección limítase moitísimo, non? Decisión inteligente da xogadora. Unha xogadora que chegou dende Zuazo a Vera Vera con 21 anos, ten agora 24 anos e decide con 24 anos buscar un novo destino para ter protagonismo tamén en ataque, non só en defensa. Vaya paradón de Miriam Sempere al lanzamento de Valdivia. Primeira de Miriam. Boa resposta da portira do Guardés. A Cefi, non se entendeu agora Cefi Cacheda con Iciar. Cacheda que é unha xogadora con pasado no equipo asturiano, feito segunda temporada na Guarda despois de vivir varias temporadas no Balonmán Calzada Sison. Non está sendo moi fluido ni moi efectivo o ataque do Guardés, pero ten unha arma sempre a seu favor, que é a fantástica defensa, non? Que iso é a portería, que iso lle vai permitir pois non agobiarse por non conseguir gol, non? Sabe que defendendo ben pois ten xogo tarde ou temprano vai a explotar. Lanzamento agora en apoio, gran lanzamento de Loidi, primeiro gol de Loidi, penetración de Cacheda a 7 metros.
prácticamente no contragol. Vai ser este un sinal de identidade do Mecalia Guardés esta temporada, sacar moi rápido dende o centro do campo cando reciban un gol. Sí, as súas extremos son rapidísimos, dan respiro ao balance defensivo rival. Este tamén vai ser outra seña de identidade do club, non? Estas accións de Cacheda contra un explosivo que obliga a unhas axudas defensivas que van facilitar moito máis espacio ás compañeiras de ataque de Cacheda. Entendo Mecalia Guardés especialistas dende os 7 metros, sabemos que tamén vai asumir esa responsabilidade unha das fichaxes, Elena Martínez, xogadora de 23 anos. Está Eloidi, xogadora moi potente. Golpe franco sobre Eloidi. Axuda de Cristina Cifuentes a María Palomo. Esta temporada María Palomo, máis minutos de descanso no ataque. Vaya lanzamento de Daniela Jerónimo, sensacional segundo gol de Daniela Jerónimo. Ahora que estaba na división de ouro do balonmán feminino, na segunda categoría. Cristina Cifuentes, ese golpe franco, camiño do minuto 10. Gol arriba, balonmán Calzada Sison. 3-4 no marcador, xoga Ceci Cacheda. Doza, está Elena Martínez, Ben Loiri tapando a Elena Martínez. Elena Mores, Ceci Cacheda, zona central, lanzamento. Resposta en portería de Niurkis Mora. Boa recepción, rico, Diego Resente e o gol de Elena Mores. Está allí costando atacar a Guardés, que saben a velocidade coa que contraataca cando recibe un gol o equipo asturiano. E insisto, sube o contraataque María González, e cando non está ela é Paloma Calvo a outra extremo esquerda que sube o balón a unha velocidade importante, non? Logo similar en ese sentido tamén do Guardés, que as súas exteriores rapidísimas están sempre buscando a velocidade. Lanzamento en apoio, gran parada de Miriam Sempere. O lanzamento foi de cadera da brasileira Ana Carolina. Segunda liña do Guardés e que da bella garda que se mantén María González, Naila de Andrés e Valdivia. Ousa Cifuentes. Hai rotacións polo momento de Ana Seabra, adestradora do Guardés. E o equipo a finais da temporada pasada, ela era axudante de Cristina Cabeza, sucedeu o mesmo que na época de Abel González. Cando Abel González fora destituído aló por febreiro, ela collera o equipo. E fixeron unha moi boa segunda volta, certo? A temporada pasada esa foi unha situación moi extraña, porque chegou a destitución de Cristina Cabeza na véspera da fase final da Copa e no inicio dos playoffs de Liga. Aquí ela estaba metida na dinámica de equipo por ser segunda. Aí está María González, balón para Daniela. Aí está os movimentos que comentaba Pillo desa extremo. María González que aquí sube o contragolpe, a que dirixe e asistencia que lle deu a Daniela Jerónimo. Eu penso que Daniela Jerónimo está tamén. Sí. Pois eu penso que o defensor está con Daniela Jerónimo non calibra ben, que insisto que o seu punto fuerte é hacia a zona exterior e que debe protexer un pouquiño máis esa zona lateral. Vamos quitar a adestradora do Guardés. Seguimos assim, vira, braço aqui, indicador, que vai interceptar, tia. Joga sem balão para receber, Richie. Sem balão não vem buscar. Um pouco mais de fluidez. Aguentem um pouco. Pero não dão para passar, é para tirar. Vamos. Vamos. Decidiu parar o partido con 11 minutos e medio. Sí, bueno, aí está claro que no ataque non estaba sendo, como decía ela, fluido. 3 paradas leva a internacional cubana, Niurkis Mora. Bueno, recordarle un pouco a xente que o balón é importante, non? Que hai que telo. Defensivamente 5 goles en 12 minutos tampouco é un barismo bastante aceptable. En os cambios entra Pauli e María Palomo na posición de pivote.
pois aparece o que a bella garda do Guardesa da temporada pasada. Primeira liña, Cefi Cacheda e Fiar e Pauli Fernández, esta que teñen a internacional paraguaya. Tentaban combinar agora con María Palomo. Hai golpe franco. Esa conexión que estaba hai 2 temporadas no equipo asturiano, Cefi Cacheda, María Palomo. Vimos la temporada pasada no equipo galego e volvemos disfrutar dela no Mecalia Atlético Guardés. Cefi Cacheda, Pauli Fernández, a explosividade, penetración de Cefi. Como son estas dúas, sí. Que explosividade teñen Pauli Fernández e Cefi Cacheda. Bueno, vese que xogan de memoria xa tamén, non? Aí quizáis haya que empezar a meter en dinámica Elena Martínez, que ten outro xogo, non? Está claro que o equipo en ataque notase máis cómodo con as pequenas, con Pauli Cacheda, non? Pero mirar que Elena ve unha xogadora que ten que ser importante e que dá outras cousas, non? Ten que dar, como comentabas, o que non deu por culpa das lesións Julia Nuez nas últimas temporadas. Este Loidi, insistiu Loidi, ainda que as árbitras xa pararan o xogo. El golpe franco. Correctamente, porque fixera paso. Retoca nada o adestrador do equipo asturiano Alfredo Rodríguez. Deste equipo dende xaneiro de 2024. Tivo moitos apuros primeiro a temporada pasada para salvar a categoría. O Calzada Sison despois tivo cambio de adestrador. Ana Carolina con María González. Loidi, lanzamento alto de Loidi. Boa defensa do Guardés, moi boa defensa. Na mostra do que falábamos antes, de que eso dalle moita seguridade ao equipo, non? Non se pon nervioso por non facer gol ou por ter momentos malos de xogo de ataque. Puso a partido en Mecalia Guardés e ataca para colocarse un gol arriba. Camiño do minuto 14 da primeira metade no pabillón da Sangriña, na primeira xornada de Liga. Esta Liga que ten un calendario extraño, porque primeira fin de semana xógase a Supercopa Ibérica e haberá parón de Liga. Lanzamiento desviado de Fiar Martínez. Esa o contragolpe María González. Aí Fiar tiña que coger un pouquiño máis de altura e non armar o brazo tan desde abaixo, armar o brazo un pouquinho máis elevado, porque en ese armado de brazo é moi fácil que lle pase o que lle pasou, que lles vaya arriba o lanzamento. Juega agora a pelota Ana Carolina, que non se entendeu con Valdivia. Esta é Pauli con Cefi Cacheda. Maravillosa vaselina de Cefi Cacheda. Segundo gol da Lalinense. Que difícil é marcar con estas dúas xogadoras cando xogan 2-2 sencillo, apretando un poquinho a súas oponentes defensivas. 4 temporadas no equipo asturiano e vive a segunda temporada no Mecalia Guardés. Cefi Cacheda. Gol arriba xa o equipo galego. Xoga Daniela Jerónimo. Ana Carolina. Ten o equipo visitante a primeira liña coa que principiou o partido. Este Loidi. Que boa defensora é María Palomo. Contundente, lista, tácticamente boa. Para xogadoras que se proclamaron este verán campeóns do mundo universitarias. Equipo adestrado por Isma Martínez, un galego. A selección española foi no campeonato do mundo universitario campeoa. Gol agora de Daniela Jerónimo, que dano está a facer sobre todo meténdose aí en 6 metros. Está sendo auténtico martillo pilón no ataque. Vaya maravilla de Cefi Cacheda. Fabulosa sempre esta central. Terceiro gol. Para colocar o 7-6 no marcador. Que fantasía ten nesa cabeza Cefi Cacheda. Iso vai no ADN dos Cacheda. Adoro, era similar perfil de xogador, quizá con un poquinho máis de lanzamento aí entre líneas, pero un perfil moi similar ao de... Todo fantasía, todo creatividade na pista. Primeiro troco en ataque do equipo asturiano. Aparece Nilsen, esta que ten a pelota zurda, unha xogadora de Noruega. Está aí Ana Carolina.
Ana Carolina con Nielsen. Escapó ya pelota Nielsen, estaba por ahí. Loidi, pisan de pasivo as árbitras, aí pasivo. Outra defensa boísima. Esa en contragolpe está Pauli Fernández, Pauli con Iciar, hai agarrón claro sobre Iciar, primeira exclusión do encontro para María González. Esta primeira liña gaña moitísimo en velocidade Guardés con Pauli, Cacheda e con Iciar. Ten uns automatismos xa xerados da tempada anterior que prácticamente xogan de memoria, non? E que é un xogo moi limitado na distancia entre líneas, entre un para un, dous para dous, moi de xente moi explosiva, pero eu penso que, insisto, que eso non pode ser obstáculo a que Elena Martínez poda xogar tamén e dar outras cousas, non? A María Palomo, a pivote do Guardés. Esas que comentaba eu que estivo na selección, moitos nomes coñecidos nesa selección universitaria, porque estaba Elena Martínez, a xogadora do Mecalia Guardés, estaba María Palomo, estaban do Porriño Maider Barros, estaba Aitana Santomé, a galega, estaba Julia Nuez, agora no Granollers a temporada pasada, e hai dúas tamén no Guardés, estaba Loidi, a xogadora actualmente no Xixón, estaba, por suposto, seleccionador galego Isma Martínez. Lle foi ben esta temporada no verán, non lle foi ben a selección junior de Rocamora, si a selección juvenil que foi campeoa, e a esta selección universitaria tamén campeoa do mundo. A todas as juveniles ten un valor especial, que facía falta tantos éxitos en balonmán masculino, en categorías inferiores desde moitos anos atrás, e no femenino faltaba un pouco, e penso e espero que esta xeración pois siga dándolle alegrías e poda ser unha afluencia de xogadoras á Liga Guerreras que lle den un salto de calidade. Seleccionadora Cristina Cabeza era adestradora do Guardés. Pois tempo morto do equipo asturiano, porque con 18 minutos esta é a máxima vantaxe do partido pro Guardés. 8-6 no marcador, 8-6, 18 minutos. Attack to the middle, possible shoot, or attention the pass here. But attention the press. Ok, defensa cuando estemos todos. Yune, Naila, Lisa, Dani, Ana, Dani, Laura, ¿de acuerdo? Tú, sí, todas, Lisa, corres por el lateral, ¿de acuerdo? Y vienes a cambiar con Silvia, ¿está claro? Defiende, ¡vamos! 2 goles arriba do Mecalia Guardés. E moito mérito desta xogadora que ven aí, a fantasía do equipo Cefi Cacheda, 3 tantos ata o momento da Lalinense. Escoitábamos a Alfredo Rodríguez, que pouco habitual, ainda que ti xa comentabas que este equipo é unha ONU, que pouco habitual no balonmán ver un adestrador empezando a falar en inglés. Sí, a verdade que sí, pero quizás sexa o mellor porque, insisto, unha noruega, brasileñas, cubanas, portugueses, húngaras. Ahora mismo estás imponiendo ese idioma inglés en prácticamente todos los deportes. Supoño que quería falar principalmente con Nielsen, a norueguesa, pero é curioso, moi curioso, que outras veces verán na Liga Española un adestrador falando algo en inglés. Este Nielsen con Loidi, lanzamento arriba, boa defensa do Mecalia Guardés, foi armarse defensivamente o equipo galego e empezar a carburar. É que eso, a defensa a veces non se valora, aparte do propio valor no xogo defensivo, como decía, a tranquilidade que lle dá xogadores, non? Sabendo que a portería ou a defensa está sendo boa, que te vai permitir recuperar balóns. Outra parada máis de Niurquis Mora, cuarta, esta sacoulla Mendoza. Antes, por certo, que falábamos dese equipo juvenil, campeón do mundo, que toda unha fazaña no balonmán español, unha galega tiñamos aí, a Nerea Patiño, que estará en Valladolid esta temporada, no aula cultural.
Xoga Nielsen. A pelota de Nielsen para Ana Carolina. Loidi. Volve a pelota a central brasileira, Ana Carolina. Ten aí esa defensa forte, 6-0 Mecalia Guardés. Outro lanzamento dende abaixo, segunda vez que o intenta. Gol de Ana Carolina. Lanzamento de cadeira non moi ben localizado, non con moita calidade, pero sí de potencia que non le dou tempo a Miriam Sempere. Intentou non hai minutos, pero sacou yo Miriam Sempere. Desta volta si marcou a xogadora do equipo asturiano. Empezaron xa os trocos, sobre todo defensivos. No equipo asturiano aparece tamén Lisa en defensa. Hai falta sobre Cacheda. Esa zona central está Naila de Andrés a pivote con Loidi. Está Pauli Fernández e Fiar con Cefi Cacheda, prolonga máis en la que indica árbitra falta en ataque. Indicou falta en ataque. Rápido xa movendo o equipo asturiano. Ana Carolina. Pirosa, falta en ataque. Boa parada agora de Miriam, a lanzamento cómodo, moi cómodo de Naila de Andrés. Naila de Andrés, fallar o lanzamento e segundos despois parar a Cefi Cacheda. Xa 20 minutos desta primeira metade no pabillón da Sangriña, primeira xornada de Liga. Unha pretemporada de poucos partidos pro equipo galego. A Pauli, hubo un contacto forte entre Pauli Fernández e Loidi. Está costando ao Guardés ler a defensa tamén de... non está cómoda. Foi un contacto aí peito con peito, a máis a dureza de Loidi, unha xogadora ex do Vera Vera, aí afeita aí a grandes batallas nos 6 metros. Aí os adestradores. Alfredo Rodríguez, dende Xaneiro, deste 2024, adestrador do balonmán Alcalzada Sison. E tamén Ana Seabra, portuguesa, adestradora do Mecalia Guardés. Xoga Pauli con Cacheda. E xan as árbitras de pasivo. Xoga Cefi Cacheda, penetración de Cefi Cacheda e acaba de forzarse un 7 metros moi claro, moi claro. É un auténtico desatascador esta muller. Claros polo agarro. Moi bo deslizamento tamén de María Palomo. Lanzamento de Elena Martínez con gol de Elena Martínez, terceiro gol no partido, 2 de 2 dende os 7 metros. A xogadora esa que ven pasado no Oviedo, marcou a temporada pasada máis de 100 goles, foi a quinta máxima goleadora da Liga, na fase regular marcou 102 goles. A xogadora tamén Elena Martínez que busca estabilidade. Estivera en Tenerife, despois pasou a Elche. Aí en Elche tivo pouco protagonismo, tivo tamén algunha lesión. En Oviedo, sí, amosou a súa capacidade goleadora e agora fichaxe importante do Guardés. Xogadora máis de 23 anos. Unha boa tarea ten aí Jerónimo sobre marcando de segundo e de segunda defensora sobre Lodi. Saca unha cabeza e momento que un para un está facendo outra vez. Aí está, que boa axuda de María Palomo. Contragolpe. Vaya balón, acaba de recoller Ania. Acaba de aparecer no encontro e vaya pelota acaba de recoller a unha man ese foguete. Ania Ramos. E outra parada máis de Miriam Sempere. Que bo pase de Miriam, sí. Que boa parada, que bo pase, que fantástica recepción de Ania. E como esta muller é un auténtico foguete xogando, que técnicamente esa acción é moi complicada porque vais en carreira, é un pase moi longo e recepcionalo e adaptalo para lanzar en tan pouco tempo é unha situación que só está ao alcance das que son moi boas técnicamente. Segunda temporada no Mecalia Guardés, que velocidade ten esa xogadora. Está Cefi Cacheda con Pauli, o balón de Pauli cara ao extremo. Xoga Ania Ramos con Pauli, Cefi Cacheda. Recuperación agora do conxunto asturiano, contragolpe. E haberá exclusión de Pauli Fernández, marchaba xo a Centai, a húngara.
Exclusión de Pauli. Penso que Pablo equivocouse aí dándolle o último paso porque estaba prácticamente dentro entre 1 e 2. E tamén defensivamente sabemos que se aí faz falta va a sufrir 7 metros e 2 minutos. E aí o inteligente tratar de cerrarla sin tocarla e levala hacia fora o máis que se pode. Falta que forzou a húngara Centai desde Nielsen. Lanzamento de Nielsen, Miriam Sempere, 6 paradas a da porteira do Guardés. Digo unha cousa, eu penso que esta parada é de vídeo porque Miriam non contemplou outra opción que ir aí ao lado asegurar directo arriba. Pois sacou o lanzamento a lateral zurda Nielsen, unha das caras novas do equipo asturiano. Atacas en porteira agora Guardés, entra Cifuentes. Atacas en porteira pola exclusión de Pauli Fernández. Xoga Elena Martínez con Ceci Cacheda. Ou Ania, está Elena Martínez. Que mal. Avisan de pasivas árbitras. Recolleu Mendoza, entregou a pelota a Ceci Cacheda. Algo hai ter que inventar. Vaya paradón de Nilkis Mora. A facer ese troco Guardés, a retirar a porteira. Aparece na pista Ania Ramos. Leva a internacional cubana 5 paradas ata o momento. 6 paradas ata o momento Miriam Sempere. Elena Martínez con Ceci Cacheda. Outra vez queda moito espacio para Ceci. Aí ese momento de Cristina Cifuentes que a zona de pivote. Queda moito a Cecilia Cacheda. Penso que Elena Martínez aí tiña opción de apretar un pouquiño máis o espacio e probablemente tivera a opción de lanzamento. Pois agora a central de Lalín no pase a María Palomo. Atacará o Calzada Motifsison. No perder 17, máis 13 e ata o momento máxima vantaxe no encontro pro equipo galego. Se estamos nos últimos 4 minutos e medio desta primeira metade. Primeira metade está a controlar Mecalia Guardés. Xoga Centai. Abre a húngara, mete o balón cara ao extremo, aparece aí Laura Rivas. Que usa moito o adestrador de Sison. O equipo refrescou prácticamente toda a segunda liña, tamén retocou moito a primeira liña. Temos o lanzamento, levaba moita potencia de Nielsen e foi moi cómodo para Miriam Sempere. Pois non lle foi mal a inferioridade ao Guardés. Ceci Cacheda, Cifuentes, Elena Martínez. 1-1 de Elena Martínez ante Carolina Silva. Agora minutos de descanso para Loidi nesa zona central do balonmán Calzada. Xoga Cifuentes. Está multiuso Cifuentes agora empezando a xogada como lateral. Hai aviso de pasivo. Pelota para Ceci Cacheda, golpe franco. Va a costarlle a Guardés atacar esa defensa 6-0. Xoga Cacheda, o envío cara arriba de Cacheda con Ania Ramos. Era complicado ese balón picado, moi picado. Pero bueno, tuvo que parar la porteira, Sí. non estuvo mal executado eso, Vaya gol acaba de marcar a húngara Centai. Falta e exclusión. A falta sobre Ania Ramos e verá Centai a segunda exclusión do equipo asturiano. Esta xogadora húngara estaba a temporada pasada neste equipo e este verán apenas tivo descanso porque estivo xogando coa selección de Hungría o Campeonato de Europa de Balonmán Praia. Proclamouse campeón de Europa de Balonmán Praia e a máis unha xogadora que tiña moito protagonismo nese equipo. Lo que falábamos antes do contraataque, intervención defensiva sobre o xogo de contraataque, pois sanción disciplinaria. Elena Martínez, balón cara ao extremo, recolleu Ania. Xoga Ania con Elena, vaya canonazo, balón foi o poste, non era mal lanzamento. Non era mala situación de lanzamento tamén. Era duro ese lanzamento de Elena Martínez. Retira porteira o equipo asturiano, está en inferioridade, volve a pista tamén a brasileira Ana Carolina, e volve tamén Loidi.
Realmente hai experiencia no ataque agora, con Loidi, con Ana Carolina. Xoga Carolina da Silva. Ana Carolina en súa posición de pivote. Naila de Andrés. Carolina. Falta aí a presión de María Palomo e Mendoza sobre Ana Carolina, sobre a brasileira. Marca xogada Loidi. Hai aviso de pasivo. Este Loidi encarando a María Palomo. Aí é forte María Palomo, contra ex do Balonmán Calzada Sison. Esa conexión asturiana que chegou a temporada pasada o Guardés. Lanzamento de Loidi, estaba guardando ese lanzamento. Vaya primeira metade, leva 8 paradas Miriam Sempere. A verdade é que ademais con moita solvencia. Ahora estaba xa no sitio tamén, dando unha sensación de seguridade terrible. A primeira metade da porteira do Mecalia Guardés. Último minuto da primeira metade. Trampouse agora Elena Martínez no pase a María Palomo. Contragolpe, Loidi, balón para Naila. Gol de Naila de Andrés. Pois un erro en ataque, unha perda infantil, implica un gol no contragolpe. Eso está claro que vai ser a clave de que TIF non faga goles, non? Darlle opción de contra, son rapidísimos no ataque posicional. Estamos vendo que lle costa atacar tamén ao Guardés, que están xogando os dous ataques ao borde do pasivo, pero se lle facilitamos o xogo rápido, pois moitos máis problemas para Guardés. E agora falta un ataque da pivote de María Palomo. O tentar facer oco para a penetración de Ceci Cacheda vai permitir, con esa falta en ataque, últimos 10 segundos, ataque do equipo asturiano, e pasamos daquel máis 3 pro Guardés a posibilidade de empate. Este Loidi, xoga Loidi, lanzamento poste de Loidi. Aquí vai pechar a primeira metade con ese lanzamento poste. Daquel 10-7 no marcador, pasamos a 10-9, algo máis de 5 minutos sin marcar un gol o Guardés, que se atragou nos minutos finais da primeira metade. Sí, pero foi un reflexo do que pasou en todos estes 30 minutos. O ataque do Guardés non foi quen de xogar con fluidez, con claridade, e buscar e encontrar boas situacións de lanzamento, que a defensa de Motifs foi superior ao ataque do Guardés, ao igual que a defensa do Guardés tamén foi superior ao ataque de Gijón. Temos un marcador pois moi rácano, non? 10-9. Os últimos minutos ese parcial de 0 permitiu terse un gol, e penso que no momento que se rompa un poquinho o partido, Guardés vai facer Pois é o tempo de descanso no pabellón da Sangriña. Primeira metade, gaña o equipo galego Mecalia Atlético Guardés 10, La Calzada Motif Market Sison 9. Que tal, saúdos? Estamos no pabellón da Sangriña, o partido que pecha a primeira xornada de Liga no balonmán femenino, na elite do balonmán femenino. Tempo de descanso, victoria ata o momento por un gol. Mecalia Atlético Guardés 10, Motif con Sison 9. Sabiron unha primeira metade igualada, con poucos goles, tan só 19 goles entre os dous equipos. Neste encontro que pecha a primeira xornada de Liga, que temos pillo xa resultados: o Porriño victoria cómoda 32-19 contra Zuazo, o agardado. Sí, máis ou menos o esperado. E quizáis o máis sorprendente, Elche 28, Granollers 28. Sí, ese é un resultado sorpresivo. Bueno, tamén falando outro día con o adestrador, hai equipos de, creo que incluso o propio revista, que este primeiro partido pois ibase tomar un pouco co parón que hai, en fin, como si fora de pretempada, e realmente pode dar lugar a este tipo de sorpresas, a forma de encarar este partido inicial, non deixa de ser sorpresa, insisto, pero demostra tamén que Granollers, ollo, que o mellor pode estar arriba este ano peleutando polos postos de honra, non? Estamos vendo repeticións desta primeira metade. 6 paradas de Niurkis Mora, a porteira do Sison, que está ben, 6 paradas, pero ollo
o que parou Miriam Sempere na primeira metade, 8 paradas. Sí, non cabe duda que son as dúas xogadoras xunto a Daniela Jerónimo, o son as tres xogadoras claves deste partido, non? As defensas están sendo boas, co cal facilita un pouco a labor do porteiro, e os porteiros as porteiras están sendo protagonistas, non? Penso que se lle dá un poquinho máis de aire ao partido guardés, se pon por riba, o nivel da portería é imposible que este con os números tan altos durante todo o partido, non hai que esperar un pouquiño, salvo en aquel partido de Andreas Wolf do que todo o mundo esperaba, no segundo tempo vai baixar e non baixou, non? Pero o normal non é iso, por tanto creo que a pouco que afine Guardés se vaya un poquinho no marcador vai ser todo máis doado. Pois comeza esta segunda metade cun gol de vantaxe no marcador pro equipo galego, chegou a manexar vantaxes de +3 durante a primeira metade, e o equipo asturiano que ensaca dende o centro do campo. O equipo asturiano que aparece agora con Centai a húngara como central, nos laterais Daniela Jerónimo, máxima goleadora do encontro con 4 goles, e Loidi, a ex do Vera Vera, esa que ten a pelota, e como novidade a presenza de Lisa, pivote no ataque do equipo asturiano. Unha da canteira, lanzamento de Loidi, hai golpe franco. Será la parella arbitral de Irene Santos e Kalina Andreva. Boa arbitraxe no primeiro tempo, sin complicacións e controlando ben o partido. Este Loidi con Centai a húngara, xoga con Daniela Jerónimo. Lanzamento duro de Daniela Jerónimo. Quinto gol do encontro. Pois está sendo a que mantén, leva o 50% dos goles xogando no lateral dereito e a man cambiada, vamos. Unha xogadora que chegou esta temporada, estaba na División de Ouro, xa viron o primeiro gol da segunda metade do Guardés, segundo gol do encontro de Iciar Martínez. Xogadora que ten que ter moito protagonismo, hai si unha xogadora tamén multiusos, xa o vimos a temporada pasada, se necesita Guardés que Iciar xogue na posición de extremo, sí, perfecto, xoga de extremo. E con un valor engadido que é a súa situación defensiva na zona central, non a zona máis complicada e que non é habitual que unha xogadora do seu perfil defenda aí en zona central. Aí en zona central a que manda a capitá desa defensa do Guardés, María Palomo, e o carón dela Iciar. Centai con Daniela Jerónimo. Este Loidi, outro lanzamento, un apoio, este foi o traveseiro, recolle Elena Mores, contragolpe, apareceu Lisa. Bo balance defensivo das asturianas, e ollo que arman a contra ahora. Sí, recolleu a pelota María González e foi ver cara arriba. Sí, vai directa, ten a portería na cachola esta, O equipo asturiano que chega aquí a guardas en baixa, simplemente a da porteira Raquel Álvarez, e a porteira, bueno, unha institución xa nese club, non só por ser a porteira, senón foi, bueno, é a filla da que durante moitos anos foi presidente deste club asturiano. Suponse que esta temporada tanto Raquel como Niurkis Mora van ser as dúas porteiras do equipo. Por uns problemas pequenos, problemas musculares, non viaxou aquí a Galicia. Que Guardés ten dúas baixas, a de Hauptmann, que aló polo mes de maio sufriu unha rotura de ligamentos e de menisco, que vai a impedir xogar xa no 2024, volverá no 2025, e na pretemporada precisamente nun partido contra o Calzada Sison mancou o dedo dunha man María Sancha, que estará un mes de baixa. Xoga Loidi, Centai aí pola zona central, quería combinar con Lisa, perdeu a pelota, recolle Miriam ese balón. Xoga xa con Pauli, María Palomo, Elena Mores, Pauli, aparece Cacheda dende a defensa, Cacheda, Iciar, volve o balón a Ceci Cacheda, circulación, Pauli abre cara a Elena, vai recoller Elena, non tiña defensora, lanzamento, gol de Elena Mores. Topouse case que de sorpresa esa pelota. Eu penso que estaba esperando que lle pitaran falta en ataque a Pauli, non? Pero que boa continuidade, como sempre un pase máis e habilitando aí a Elena Mores, que vemos que ahora ocupa segundo posto defensivo, evitando un cambio, mandando a Pauli a defensa exterior, por
tanto, a posibilidade de subir o contraataque Pauli. Que ata o momento non marcou ningún gol a internacional paraguaya Pauli Fernández. La temporada pasada máxima goleadora de equipo. Perda de pelota de Loidi, contragolpe María Palomo con Carme Castro. Falta sobre Carme Castro que é outra das novidades, a terceira novidade esta temporada do Guardés, ex do Porriño. Entra Cacheda, gol de Ceci Cacheda, cuarto gol de Ceci Cacheda. Bueno, pues estamos en un momento clave dos que falábamos, ¿no? Que tan clave que acaba de solicitar Tempo Morto. Efectivamente, perfecta actuación de Alfredo Rodríguez, porque, como decíamos, era un momento en que Guardés podía romper o partido, ¿no? Pois Tempo Morto do equipo visitante. Dejar de buscar faltas en ataque que no las pitan y defender. Dani, que tienes que controlarme a la zurda, te estamos ayudando mucho. Tienes que taparle el centro, la pierna izquierda adelantada, la derecha. Ahora, ataque. Vamos a jugar el 8. Ataca Naila. Jugamos 8. ¿Está claro? Concentración. Mover la pelota. Moverla. ¡Ah! 1, 2, 3. A primeira indicación de Alfredo Rodríguez moi clara. Nada de intentar forzar faltas en ataque que non as van a subiar. Bueno, subirán as que teñen que subiar, que sexa, non? Pero ben é certo que hai un cambio de criterio xa de un par de tempadas atrás en este tema, porque chegou un momento que era un desfase, que calquer simulación, calquer dan se pitaba, e ahora mismo está moito máis comedido o arbitraxe, lóxicamente hai que pitar as que hai que pitar, non? Comentei na primeira metade Alfredo Rodríguez, primeiro que falaba en inglés ás veces que non era habitual, e outra imaxe pouco habitual dos adestradores nun tempo morto. El senta, non está de pé. Sí, o normal en algúns casos era que se sentaran os xogadores que estaban en pista e que o adestrador estuviera de pé e tal, pero bueno, esos son manías que tampouco cada adestrador pois ten a súa historia e non ten máis. Pero sí que é curioso ver nun tempo morto un adestrador sentado e as xogadoras de pé o seu arredor. Por certo, moi boa decisión, penso, de parar o partido en este momento clave da segunda parte. Sí, porque volve ser a máxima vantaxe do Guardés, máis 3. Me parece un pouco tolemia que solo pasaran 5 minutos, pero penso que era necesario. Son 5 minutos e medio desta segunda metade e son un gol do Balonmán Calzada Sison, que move a pelota, é Centai con Daniela Jerónimo. Está Loidi de novo con Centai, amagou o pase cara ao extremo, outra recuperación máis de Guardés. E clave Guardés cando defende, cando arma a defensa, cando está o equipo xunto. Hai un equipo moi perigoso. Contragolpe, balón cara a Carme Castro, balón de Carmen deu no poste, non chegou a tocar a porteira cubana, deu no poste, despois de no reseite. Agora no contragolpe fallou no María González. Novena parada xa no encontro de Miriam Sempere. Mira na segunda metade. Iciar, que coacción a finta de Iciar, gol de Iciar. Non é unha especialista defensiva Ana Carolina, pero a finta é saída a punto débil fantástica de Iciar. O gol de Iciar Martínez, terceiro gol. Aí a conexión Ceci Cacheda e Iciar Martínez, 7 goles entre as dúas. 7 dos 14 goles do seu equipo, máxima vantaxe do encontro Promecalia Guardés, máis 4. Está aí Ana Carolina con Loidi de novo coa brasileira. Ana Carolina, outra vez máis, tremenda María Palomo en defensa, que ben evitou ese lanzamento, que blocase defensiva de María Palomo no lanzamento de Ana Carolina. Pauli con Elena Mores. Ou invasión de Pauli Fernández. Indicou a árbitra a invasión de área de Pauli Fernández. Está facendo retoques aí no ataque o adestrador visitante. Retirou a húngara Centai, mete agora a Loidi como central. Xoga Loidi. Daniela Jerónimo con Loidi, carai la vai Ana Carolina.
marchar de Iciar, sobre todo si María Palomo se achega a Iciar. Defensa de Elena Mores, María Palomo insiste por esa zona central, pero esa zona é moi rochosa. E ademais están tendo unha virtud tanto María Paloma como Iciar, que están saltando ben os bloqueos de Naila, non están quedándose cerradas na circulación, vale, por falar. Aí está, quedou completamente liberada Sí, Naila. pero ahora hubo un fallo defensivo no cambio de oponente, foron dúas xogadoras, dúas defensoras a por a primeira línea, pero decía que están saltando ben o bloqueo, que non están interrumpindo, non se están quedando cerradas aí, facilitando superioridade numérica. Foi o segundo gol na segunda metade do equipo visitante, segundo gol en 8 minutos. Xoga Iciar con Pauli. Pauli Fernández, Ficacheda, Iciar cara a zona central, aí ten un lanzamento moi poderoso. Iciar Martínez, cuarto gol. Están xogando ahora con máis fluidez, con moita máis criterio, e finalizando, que é o importante ao final, non? Finalizando mellor, e Niurkis prácticamente, excepto o lanzamento de Carmen, pois non tocou o balón de Carmen Castro. Segunda temporada aquí na guarda de Iciar Martínez. Pasos claros da brasileira, recuperación do guardés que quere correr, Miriam. Sí, ten que correr, non ten que renunciar, con cabeza e con sabendo xa a ventaxa no marcador, pero ten que correr. Sobre Pauli Fernández, penetración de Pauli, se aculle ese lanzamento Niurkis. A parada da cubana Niurkis Mora, primeira parada na segunda metade, corre tamén o equipo asturiano e o golazo de Valdivia. Primeiro gol de Valdivia. O lanzamento en dificultad, con contacto de defensora, saindo desequilibrada e localizando perfectamente o lanzamento. Cambio. Sí, que hai un par de anos Valdivia estaba na selección absoluta española. Cambio total da zona esquerda do ataque, non lle está gustando nin o ataque nin a defensa desa zona, non? Elena Mores e Pauli, que Pauli. É raro, case que, 40 minutos de encontro, ningún gol de Pauli. Cierto que estamos case que en final de pretemporada. O lanzamento de Carme Castro, a parada de Niurkis Mora. Dous lanzamentos, dous erros da ex do Porriño de Carmen Castro, a galega. Sí, bueno, esta estaba un pouco pechada, non tiña moitas ventaxas. E o balón o traveseiro de Daniela Jerónimo. Carmen Castro, que é unha xogadora que levaba 8 anos en Porriño, e solicitou ela a rescisión de contrato en Porriño e cambia un club galego por outro. Martínez, Ficacheda, Elena Martínez, esa é a primeira liña. Move Ania, aparece dende o extremo, esta que ten a pelota, Ania Ramos con Iciar, ven en defensa Loidi. Contundente Daniela Jerónimo. Loidi e Jerónimo non fan prisioneiros, Loidi cerrou moi ben a Iciar, pero claro, soltou unha e Iciar foi cara dentro. Como debe ser. 11 minutos, libera a Iciar e entón Iciar vai cara dentro. A máis Iciar é unha xogadora que lle gusta moito penetrar. Volve Jerónimo extremo dereito. Elena Martínez, Iciar, Ficacheda, balón cara aos 6 metros. 7 metros. Dubidosos, hai que velos, A conexión de Ficacheda en María Palomo. Hai cambio na portería do equipo asturiano. Entra Aida Fernández, lanzamento de Elena Martínez, gol de Elena Martínez. Cuarto gol, 3 de 3 dende os 7 metros. Manexar vantaxes cómodas de 4 goles no marcador. Eu penso que ten outro aire xa o partido para o Guardés, non? Se ve con moita máis eficacia. E, non hai que perder, lógicamente as ventaxes ainda son recuperables, non te podes despistar. Bien, agora dobres desta xogadora da brasileira, Ana Carolina. Balón
para Daniela Jerónimo, avisan de pasivo as árbitras. O Valdivia, Daniela Jerónimo, volve a pelota a Valdivia, ven Ania Ramos, se le quedan un par de pases. Ollo a Daniela Jerónimo, Lanzamento de Loidi moi frouxo. Sí, moi frouxo, foi alto, frouxo. Non sei se non querría pasar a extremo, porque era moi parabólico. Sí, tiña máis pinta de fly que de lanzamento. Sí. La mostra aí do bo nivel defensivo de Mecalia Guardés. Vai ser esta temporada sinal de identidade deste equipo, defensa moi forte e contragolpear. Quero recordar que na primeira vez que estuvo Seabra xa fora un tema clave na recuperación do equipo, non? Esa defensa 6-0 pechada, de moitas axudas, dura, en fin, unha seña. Vaya pase acaba de inventar Cecilia Cacheda para María Palomo, primeiro gol da pivote. Gol de deslizamiento tamén de María Palomo, é fantástico, era difícil, que tiña unha maraña de mans aí, meteulle susto por posibilitando a recepción. A xogadoraza, pivote María Palomo. Falábamos da defensa do Guardés a temporada pasada, un caso curioso, Cristina Cabeza era adestradora do Mecalia Guardés, Ana Seabra era a axudante, a segunda, pero Cristina Cabeza facía traballo de ataque e Ana Seabra traballo defensivo. Sí, perfectamente lógico o reparto de tareas, ¿no? Cando tes confianza na túa axudante, ¿no? Está claro que Seabra controla ben as xogadoras que ten no equipo, a forma de defender, por tanto está non é novo nin difícil de facerme entender as xogadoras con tanto tempo que levan xa con este sistema defensivo, ¿no? Tamén hai un puntiño de predisposición da mentalidade da xogadora, emplearse a traballar, que non sempre ten o reconocimiento que debe terse, que debe ter unha boa defensa, e iso é difícil a veces meterse, non? Pero penso que o Guardés ahora mismo, María Palomo, Iciar, Elena Martínez mismo, Cristina Cifuentes, África Senfere, son xogadoras que se aplican pero a tope en tarefas defensivas. E aí está esa defensa agresiva do equipo galego que lle está a impedir o equipo asturiano xogar con comodidade. Outra perda de pelota, o balón arriba, aí vai o foguete a Nea Ramos, Palomo, gol de María Palomo. Sí, ahora neste o xogo do Guardés baixou un poquinho tamén a eficacia do ataque, do xogo de ataque asturiano, e estando Ania no campo, ou Elena Mores ou María Palomo, incluso que ainda sendo pivote, unha xogadora que sube moi ben o contraataque, pois marcan diferencias, non? Unha xogadora rapidísima María Palomo, colla ese carreiro central e aparece sempre nos contragolpes. Outro troco máis do equipo asturiano, volva a Húngara Centai, lanzamento de Valdivia, calidade ten esta xogadora, gol de Valdivia, segundo. Sí, con Paraún tamén estuvo un poquinho pasiva Ania Ramos aí na intervención defensiva, pero non cabe dúbida que moitísima calidade, moitísima na finalización e na execución do 1-1. Ceci Cacheda, deu a pista paraguaya Mendoza, entregoulle a pelota moi curta, Iciar, chega ese contragolpe e aí está o balance defensivo de Ania Ramos. Aí esa perda de balón ben provocada por xogar de memoria, porque estaban facendo un enlace de cruces, unha secuencia de cruces, e as defensoras, lógicamente, ven vídeos e saben cal é a seguinte acción, e cerroulle a línea de pase. O xogador ten que ter sempre na cabeza a portería, e o obxectivo é ir a portería, e despois o xogo cerrado e as opcións tácticas pois son un instrumento para ir a portería. Pero se non amenazas portería, non creas peligro, nin creas dúbidas na defensa, non? Pois hai unha defensa das xogadoras, cando un gaña por 5, vais a un pupiño acelerado. Tamén. Sei que os adestradores non vos gustan. Nada. Pero cando as xogadoras ven o marcador, ven que están manexando por máis 4, máis 5... Sí, pero aparecen eses pequenos erros. Pero en marcadores tan cortos, 4 goles, o adestrador sempre ten medo do resultado, non? E inda que vayas gañando de 8, de 9, non? E aparte que aquí son 30 minutos, dous tempos de 30 minutos intensísimos e duros, que non podes baixar un ápice a intensidade e a calidade do xogo, non?
Pois máis 5 para o Guardés, malia eses pequenos erros. E con 16 minutos xa da segunda metade. Pelota cara ao extremo, María González. Sí, que boa defensa, que boas axudas. Apareceu Iciar para axudar a Cristina Cifuentes. Boa pelota Centai, a húngara. Centai con Daniela. Lanzamento de Daniela Jerónimo. Pelota para o Guardés. 10ª parada de Miriam Sempere. Bo partido, serio, sobrio, con moitísima presencia, non? Independentemente de que haya minutos que non toque bolas, notase moito a presencia de Sempere no xogo do equipo. Lembro, se non lembro mal, así un pouco agora de memoria que xa me falla, foi a temporada pasada cando fixemos o derbi Guardés Porriño, que fixeron un auténtico partidazo, fora gran protagonista do derbi. Levábamos tempos en ver un partido espectacular, sobre todo na segunda metade de Miriam Sempere, que logo nunha entrevista final do partido recoñecía ela que levaba tempos en sentirse tan importante, a máis con todo ese componente emocional que hai nun derbi. Vai lanzar un 7 metros Elena Martínez. E aparte afondando no tema de Sempere, hai porteiros que aínda que non teñan moita participación nun partido determinado ou nun momento do partido, teñen unha influencia tan grande no xogo defensivo do equipo que nunca restan, aínda que non toquen bolas, nunca restan, non? E a defensa sabe o eso, esa confianza que ten, aínda que non colla bolas, insisto, e Sempere transmite eso, non? Sexta temporada xa na portería do Mecalia Guardés. Miriam Sempere está a atacarse en porteira, por certo, si son, porque o anterior lanzamento de 7 metros provocou a exclusión, segunda exclusión do encontro de María González. Esta é Centai. Centai con Naila, móvese a pivote, xoga con Loidi. Vai cara a zona central, Loidi, lanzamento ao poste, non hai porteira, recolle Miriam, aí vai Miriam, lanzamento fora de Miriam. Falábamos da confianza, estaba pedindo a pelota porque sabía que non había porteira. Despois faltou precisión. Pero buscou marcar un gol Miriam Sempere. Vou dar un dato, a temporada pasada marcou 2 goles. Quería empezar esta xa Sí. cohabitados da pasada, non? Daniela Jerónimo, Centai, Ana Carolina, Loidi, outra vez Loidi, zona central, xa alta, que ben lle tocou esa pelota, Iciar. Por nada, por centímetros, non lle roubou Iciar Martínez. Xoga Centai. Lanzamento de Centai, outra pelota máis que toca Miriam, golpe franco. Está lle costando un mundo a Motifs Xixón. E a pelota Loidi, balón para o ex do Vera Vera, outra parada máis, 11 no encontro de Miriam Sempere. Hai a máis ou noto un componente físico de cansanzo no equipo asturiano. Este lanzamento tampouco foi de moitísima calidade, foi moi recto ao corpo prácticamente da porteira. Eso pode vir motivado evidentemente polo cansancio, xa van 50 minutos de xogo. Penso que Loidi debe ser a xogadora que máis unha das que máis minutos xogou, e lógicamente eso influye. Cambio a defensa ahora Motifs Xixón. Ania Ramos con Iciar, colócase a brasileira Ana Carolina máis avanzada. Esta é Cefi Cacheda, máis 6 no marcador pro Mecalia Guardés. Xoga Mendoza con Iciar. Entrou África Sempere, primeiros minutos en pista de África Sempere. Bueno, ahora o ataque de Guardés ten que rebobinar e saber que tipo de defensa ten enfrente, non? Hai golpe franco agora sobre Elena Martínez. E vai ter que lanzar, que danlle un par de pases a Guardés. Cacheda ten que agora xa non pode tranquilizar o xogo, non? Porque xa está agobiada polo pasivo. Pero cambiar a estrategia e as opcións tácticas de ataque acordes á defensa aberta que ten agora o equipo de Xixón. Boa falta agora de Carolina da Silva sobre Elena Martínez. Outro gol
golpe franco, agora vai ter que lanzar Elena Martínez. Son 2 minutos. Pelota na man, África Sempere. África con Elena, lanzamento de Elena, vaya canonazo de Elena Martínez ao poste. Localizou no ben, buscou ben a altura para... non iba excesivamente fuerte, pero sí moi ben colocado ao longo do longo. Antes falabas, ti dabas un dato. Esta é a primeira xornada de Liga e no calendario agora hai un pequeno parón dunha semana, porque vendira fin de semana celebrase a Supercopa Ibérica, está o Vera, o Elche, Benfica e o Madeira, campeón da Liga Portuguesa e da Copa Portuguesa, da Taça. Hai un parón e hai moitos adestradores, non sei se fixo esa planificación o equipo asturiano, que comenzaron máis tarde a pretemporada, sí, sí, e que afrontan casi que esta primeira jornada como un final de pretemporada. Sí, sí, este tipo de calendarios son un quebradeiro de cabeza para os adestradores porque non hai Dios que poda programar con certa coherencia, non? Entón non é descabellado esa opción de considerar, tamén depende do rival que che toque, sí, sí, tamén depende dos obxectivos que teñas na tempada, en fin, que hai moitas cousas en xogo, os lesionados, a xente que xogou en balonmán playa, como dices ti, ou competicións de seleccións, en fin, que hai unha cantidad de parámetros aí que tens que valorar, que pode ser non descabellado facer eso que ti estás contando. Esa pelota volveu a recollela Iciar Martínez, hai pasos agora da xogadora do Guardés, hai máis 6 no marcador, vimos tamén unha parada máis da internacional cubana Nirkus Mora, lanzamento cómodo de África Sempere, está así como rompendo o partido, agora que xa está roto no marcador, rompéndose na pista, como máis erros, máis precipitación. É o que falaba eu antes de que Guardés ten que pausar un pouco, incluso a través dun tempo morto, e ver que agora non hai unha defensa como a que tiña hasta ahora Xixón, non? E que ten que cambiar un pouco o sistema de xogo, ten que haber máis mobilidade, máis entrada dos extremos, non tanta continuidade en primeira línea, porque non vai ser posible eso. Está Eloidi, balón para Valdivia, lanzamento de Valdivia, lanzamento fora. Sí, pisou Valdivia no momento do lanzamento, a xogadora que é a goleadora deste equipo. Se vemos os números de Valdivia, adoita marcar máis de 120 goles por temporada. Acaba de escoitar Chana Seabra, acaba de solicitar tempo morto, adestradora do Guardés. Ellen, Viti, Salas, Helena, Maria, Afri e Jazz. Ok? Hacemos o cambio solamente aqui, agora, com Ceci. E vamos cambiando uma vez, outra vez. Vamos mirando. Ok? Empeça ela uma vez, a seguir vais tu. Não passa nada, vamos cambiando. Vamos! 1, 2, 3, Guardés! Como me gustan a min eses tempos mortos onde escoitamos aí a máis de Ana Seabra, moitas xogadoras falando tamén. Ceci Cacheda dando ordes, outras tamén dando indicacións. Adestradora deu as ordes, A mí tamén me gusta, pero penso que a que ten que falar primeiro a adestradora, marcar as pautas dos posibles cambios que teña que facer o equipo, e despois, lóxicamente, as xogadoras que son as que están vivenciando as situacións de xogo concretas, pois poden dar a súa opinión e tal, pero foi o que vimos, Sí, en este caso sí, pero non a alto nivel. Quero recordar que o seleccionador sueco, creo, ou non recordo xa ahora se o noruego, que non fala nada, falan os xogadores, o Goffrison ou tal. Eso penso que tampouco é así, non? Salvo que teñan un plan de partido xa tan claro que o adestrador non teña máis que decir que isto durante as previas do partido se fixaran as pautas. O adestrador sempre ten que decir algo que o ve desde fora e o que ve máis en global o xogo, non? Pero bueno, que falen non son para nada contrario a que falen os xogadores, Non, este foi o exemplo perfecto. Deu o adestrador as indicacións e despois comentarios e pequenas conversas das xogadoras. Quinto gol no partido de Ceci Cacheda, máis 7, xa rompeu definitivamente o marcador o equipo galego, que vai sumar a primeira victoria da temporada. Esta temporada con, non o comentamos, con cambios, porque xa non son 12 equipos na categoría, son 14, e xa non é, ainda que continúa o formato de playoff para decidir quen é o campeón de liga, xa non é o formato tan extraño da temporada pasada, senón que volve o formato de playoff habitual de
contan os goles da ida e os goles da volta. Sí. Eliminatorias a dobre partido como toda a vida. Sí. Era un pouco unha A temporada ocurrencia. pasada foi unha cousa extraña. Unha ocurrencia que non se sabe moi ben de quen, pero que nadie estaba contento, ¿no? que desvirtuaba muitísimo ao segundo partido, en fin, que non era unha eliminatoria ao uso. Un erro de Elena Martínez no xogo de ataque de lanzamento, unha situación clarísima, tamén provocada por eu penso que está lixeramente cansada, non colleu a altura suficiente, armou desde moi abaixo o brazo, outra vez igual que creo que foi Ana Carolina en Xixón, foise o lanzamento moi arriba, non? De abaixo arriba. Ela ten físico e capacidade e bo brazo, un brazo longo e forte para dirixir os balón hacia zonas baixas, sempre que colla altura e bo arma de brazo. Ahora vimos o erro, balón ao traveseiro de África Sempere. Antes golazo de María González. Parada ahora cómoda de Miriam. Esta foi moi doada para a porteira. 12ª parada, boa recuperación de Ana Carolina. Corre coa pelota brasileira, contragolpe do equipo asturiano. Balón para Loidi, perda de pelota. Contragolpe con 4 xogadoras. Vaya perda de pelota de Loidi. O pase de Naila tampouco foi o ideal. Bueno, eu penso que Guardés tampouco debe entrar neste xogo agora, debe xogar un poquinho máis tranquilo. Penso que o marcador está decidido, pero tamén é bo acabar con sensacións, con boa diferencia e con unha sensación de facer ben o traballo hasta o final. Guardés que vai sumar a primeira victoria da temporada, na segunda xornada xogará contra o Morvedre. Porriño, que hoxe gañou tamén o primeiro partido, xogará na segunda xornada contra o Rocasa. Gol de África Sempere. Primeiro de África. Fantástica o deslizamento de África Sempere detrás da defensa, é moi boa a visión de xogo de Elena, dando de balón moitísima ventaxa. Lembramos que ata finais deste 2024, hasta o 28 de decembro, non teremos o derbi, que será aquí na Sangriña, Guardés Porriño. Esos son palabras maiores, Chicho. Sí. O calendario é tan extraño que en decembro xa nunca hai liga polas competicións de seleccións internacionais, pero volve a liga o 21 de decembro. É dicir, van quedar sen comer turrón as xogadoras, porque hai xornada de liga o 21 de decembro e o 28 de decembro. Sí, bueno, este ano tamén en Asobal vai haber xornada o 28 de decembro. Non, ao final apurouse, creo. Non, creo que sí, sí que hai. Hai xornada, quero recordar, non estou... Ahora tampouco estou seguro, pero non sei se meteron aí unha destas copas, destes torneos, creo que meteron o da Copa Sobal. Copa Sobal, sí, pode ser, efectivamente. Son estas cousas extrañas a veces dos dirixentes que non sei se pensan nos xogadores e xogadoras que un deporte que non é profesional. Bueno, a Liga Sobal sí é profesional. Digamos que en teoría é profesional, despois é semiprofesional, e hai liga o 28 de decembro. Pois lanzamento de 7 metros para África Sempere, segundo gol de África Sempere. Outra que vai collindo galóns na Guarda, segunda etapa xa no club, desde que volveu a temporada pasada. Mais 8 no marcador a 2 minutos e medio do final. Xa hai a máxima vantaxe do encontro pro equipo galego. E sin esquecer dentro do balonmán feminino galego que no mes de outubro teremos a eliminatoria do Porriño. O Porriño xogará contra o Brisen italiano. Os dous partidos en Porriño, por certo, o 4 e o 6 de outubro. Un venres e un domingo. Un acordo aí entre o equipo galego e o equipo italiano para xogar a eliminatoria. Esa eliminatoria dobre partido, pero cos dous encontros no municipal de Porriño. Bueno, unha boa oportunidade de Porriño na súa primeira participación en levar o nombre de Porriño por Europa do equipo de balonmán, unha boa opción de pasar de ronda e ter unha nova oportunidade de volver a xogar na seguinte ronda da competencia European Cup. E o campeón da Liga Italiana. Sí.
Certo que a Liga Italiana está un nivel por embaixo da Liga Española. Sí, bueno, pero tamén é certo que creo que baixaron un pouquiño o nivel con respecto ao ano pasado. En fin, que se non pasa nada rara, Porriño debería pasar a eliminatoria, ¿no? Esa competición europea onde non hai moito, vimos aquí na Galega como xogaba a final o Mecalia Guardés. Vaya lanzamento agora sensacional, fabuloso de Loidi. Onde meteu esa pelota? Sacou rápido Guardés, gol de Elena Mores. Terceiro gol no encontro de extremo. E agora chega a resposta rápida do equipo asturiano. Exclusión de Carmen Castro. Buscaba o contragol Loidi. E cambio na portería do Guardés. Vai a entrar Janet Rodríguez para lanzar Loidi. A expulsión foi de Carmen Castro, que xa non vai volver ao encontro porque só falta un minuto. Balón ao traveseiro da ex do Vera Vera. Bueno, pues costoulle, tuvo que picar pedra Porriño, pero ao final vai acabar con boas sensacións e con unha victoria clara ante un rocoso por momentos Xixón, pero que ao final pois sucumbeu, ¿no? Fíxoselle como longo encontro o equipo asturiano. Sí. E hora perfecta que decíamos de xogo de un para un, deslizamento do pivote por fora, por dentro, e opción clara de pase da primeira línea, ¿no? E o terceiro gol no encontro de África Semper, este encontro que xa vai a morrer porque só faltan 4 segundos. Está ya un Gracentai que quería xogar con Lisa, vaise perder a pelota e aquí remata o encontro no pabellón da Sangriña. Un contundente pillo 24-15 que non está nada mal para comenzar a temporada. Desde logo que non, eu penso que tampouco reflexa a realidade do partido, non? Porque costoulle máis ao Guardés do que reflexa este marcador. O primeiro tempo foi moito máis igualado. Moitísimo máis, e no segundo, pois bueno, foi o Guardés e tal, basado como sempre na súa boa defensa, canto colleu un pouquiño de eficacia no lanzamento, no xogo de ataque, tendo sempre ese remanente, ese plus que dá o sistema defensivo, xa foi quen de irse de 4 ou 5 goles e xa desarbolar por completo as asturianas, que insisto, non fixeron un mal partido, ¿no? E que falas dese traballo defensivo, só marcou 6 goles na segunda metade o Balonmán Calzada Xixón. Pois este é a imaxe para pechar este encontro. Aí aperta das xogadoras dos dous equipos. Primeira victoria da temporada do Mecalia Atlético Guardés, foi o quinto clasificado a temporada pasada da Liga Regular. En apertura do curso 2024-2025, victoria por máis 9 no marcador. Mecalia Atlético Guardés 24, Balonmán Calzada Xixón 15.